Creo que hay un novo. Sí. Non teño ningún inconveniente en que... E igual, vale. Ven, por... quero ser respetuoso co... co novo estatu quo. Ben, bueno, o da empresa 4.0 entra xa dentro do campo da mitoloxía, do mitolóxico, non? Dice a señora Adán, non me corrixe, ainda que ahora mesmo non está, o mito ten tres funcións básicas nas sociedades, unha función explicativa, unha función de significado e unha función pragmática. Falando de industria punto e de empresa 4.0, estamos dentro desta terceira función, non? Que a base para que certas estruturas sociais se manteñan no poder. O de industria 4.0 é un mito cun forte componente pragmático que utiliza o Partido Popular para facer propaganda, en resumo, non? Se nos fala dunha revolución global, dun novo motor do crecemento de Galicia, pero ao mesmo tempo o sector empresarial e industrial do noso país se desangra. Entre o ano 2008 e o 2014, 11.300 empresas pecharon no noso país. A comarca de Bergantiños, hoxe aludida e afectada, pois atópase dentro dese grupo, desgraciadamente, de vangarda, que perdeu nese período entre o 6% e o 9% de todas as súas empresas. Polo tanto, os datos reais contradicen ese relato, ese mito da nova era da industria 4.0. Se fala insistentemente dentro do goberno dunha nova empresa intelixente, dunha fábrica intelixente, de produtos intelixentes, pero o noso problema non é ese, e o problema é que temos un goberno que é moi pouco intelixente, a luz dos datos, que ademais aquí se verteron claramente. A política empresarial e industrial de Galicia é realmente pouco intelixente. Se basea basicamente na venta a precio de saldo de chan industrial subvencionado. Esa é a realidade, non temos outra política industrial. Na era 4.0, na época desa empresa 4.0, só en Galicia o 15% das empresas conta con conexión a internet cunha velocidade superior aos 100 megas. Aquí se falou do caso do polígono da Tella, non alcanza un mega de velocidade, o cual é, sinto incluso a expresión, verdadeiramente terceiro mundista. Creo que hai países seguramente non desenvolvidos que teñen unhas mellores condicións de acceso a internet. Ao mesmo tempo, o 40% das empresas en Galicia ten unha velocidade de conexión de entre 2 e 10 megas. Esa é, digamos, a franxa máis numerosa. O caso do polígono de Tella en Pontecesa é realmente sangrante, pero non é único, como aquí se dixo. Temos o caso dos polígonos do Barco e a Rúa, onde non se superan os 3 megas, non se alcanzan os 3 megas. Todas elas, velocidades de conexións absolutamente insuficientes para desenvolver calquer tipo de proxecto tecnolóxico, empresarial ou industrial. O porcentaxe de polígonos con capacidade de conexión de banda larga é inferior claramente a necesaria, mínimamente exixida para un país que pretenda, dende logo, estar a altura nunha economía tremendamente globalizada. A fenda digital en Galicia non é solo nos fogares, e tamén temos un problema de fenda digital industrial e empresarial. En Galicia, e estes son datos oficiais, o porcentaxe de conexión a internet por parte das empresas non alcanza os datos exixibles e a media estatal. Temos parámetros como o número de empresas que teñen páxina web disponible, que é realmente baixo, o número de empresas que dispoñen de asinatura digital, que realizan vendas por internet, que compran produtos por internet, o número de empresas que teñen facturación electrónica. Nestes ámbitos, dende logo, si temos un campo de mellora concreto e real e que pasan por realizar un verdadeiro esforzo neste sentido. Polo tanto, a demanda que fai o Partido Socialista é claramente lexítima. Nos seguimos a apoiar e agardemos que ademais se faga extensible non só este polígono, sino por unha verdadeira aposta pola dotación de recursos tecnolóxicos e, sobre todo, en materia de conexión a internet, a este tipo de polígonos, porque en moitos casos a decisión que determina que unha empresa se establezca nun determinado polígono pasa precisamente por dispor destos recursos de conexión a internet e, dende logo, de dispor dunha velocidade de conexión que permita facer un comercio electrónico como que é claramente o futuro nesta economía globalizada que me refería antes. Por lo tanto, apoiaremos a iniciativa, máis nada. Moitas gracias, señor Vázquez. Para defender o posicionamento do BNG, señora Paz, ten vostede a palabra.
Grazas, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Dende logo, despois de asistir a este debate, que é un tema que temos debatido en moitas ocasións na comisión primeira, no aspecto, digamos, a partir do cal xurden o resto,